no artigo antes indicado, o Goberno galego ten a vontade de otorgarlles a súa máis alta distinción ás persoas que se indican a seguir. Por lo tanto, que por proposta do vicepresidente e conselleiro de Presidencia, Administracións Públicas e Xustiza, e logo do acordo do Consello da Xunta de Galicia, na súa reunión do día 13 de xullo de 2017, dispoño conceder a Medalla de Ouro de Galicia a Miguel Ángel Blanco Garrido a título póstumo, a Isabel Castelo de Ortega y Cortés, a Aníbal Abaco Silva e a José Manuel Romaire Cañedo. Santiago de Compostela, 13 de xullo de 2017. Alberto Núñez Feijóo, presidente da Xunta de Galicia. O presidente Aníbal Abaco Silva é un dirixente de dimensión europea que forma parte da pléiade de mandatarios de Europa que saben entender aos que falan e comprender aos que calan. Ainda que naceu no Algarve, sentímolo moi preto de nós. Aníbal Abaco fixo que a fronteira nos unise, interpretando o sentimento espontáneo de portugueses e galegos. O noso agradecemento susténtase nunha realidade cuantitativa